Boas noites, volta aos madrugóns. Hoxe foi o primeiro día de colexio para os máis de 200.000 alumnos de primaria e infantil de Galicia. Na provincia de Lugo foron preto de 20.000 os nenos que hoxe voltaron á rutina tras as vacacións. Na nosa provincia aumentou lixeiramente o número de matriculados en primaria, pero descendeu en infantil. Segundo informou a Consellería de Educación, este primeiro día transcurriu con total normalidade e sen ningunha incidencia. Agás en 3 unidades de infantil do Colexio Torre da Illa na Illa de Arousa, onde non puideron comenzar por culpa dunhas obras. A Fiscalía da Audiencia Provincial vén de desestimar a denuncia posta polo Goberno local contra o edil do Partido Popular Antonio Meijide contra o voceiro municipal do partido Jaime Castiñeira polas súas declaracións sobre o sistema Hora. Nesas declaracións, a Meijide acusou ao Goberno local de complicidade coa empresa da Hora. A Fiscalía non aprecia delito nestas declaracións, segundo o escrito de desestimación que entrou no rexistro municipal. Hoxe, o voceiro do Goberno local recalcou que, na súa dilixencia, a Fiscalía explica que a continuación da prestación do servizo da Hora non pode ser imputable a ningunha argucia ou trato de favor algún, e subliñou que, aínda non habendo delito, o Partido Popular criticou o Goberno local vertendo información sesgada. Pola súa banda, o popular Jaime Castiñeira tamén fixo unha valoración e dixo que o arquivo desta denuncia era previsible e que o PSOE só quere amordazar a oposición. O Partido Popular permanentemente pon en cuestión a labor do Goberno, cousa que podemos entender como razoable dende a práctica política, pero o Partido Popular permanentemente verte información de forma sesgada, coa clara finalidade de mezclar todo e a ver se, facendo uso daquel refrán de que a río revolto gañanza de pescadores, pescan algo. E de momento, este Goberno municipal cumple estrictamente o que lle ordenan os tribunais de xusticia e cumple estrictamente a legalidade. Non podemos facer absolutamente nada con esa adxudicación. O Partido Popular o sabía e, aínda así, falou dun presunto trato a favor ou unha presunta ou unha posible ou certa complicidade. Póñanlo vostedes como matiz que queiran, en todo caso se falaba de complicidade. Complicidade, evidentemente, no acervo común significa ser cómplice de algo delictivo. Pero, bueno, este arquivo non significa que o Partido Popular teña patente de corso para seguir dicindo as cousas que lle parezan, con independencia de que saiban que son mentira. E, polo tanto, este Goberno municipal vai a seguir actuando permanentemente cada vez que se den informacións deste tipo, é dicir, que trascenden claramente o que é o ámbito político para situarnos directamente no terreno da difamación, cando menos, dende o punto de vista político. Luís Álvarez tamén respondeu a outras declaracións feitas estes días polo popular Jaime Castiñeira, nas que este último pedía que o Concello de Lugo rebaixe o IBI. Álvarez pediulle hoxe ao voceiro popular que se aclare, que xa que, segundo informou, hai un proxecto de lei polo que o Estado prevé incrementar o IBI tamén para os anos 2014 e 2015. Unha de dúas. Ou este señor é un indocumentado e non sabe que existe ese proxecto para prorrogar durante o ano 2014 e 2015 esa subida, ou sabendo, está trasladándolle á opinión pública o seu desexo de que o Concello de Lugo vulnere unha lei imposta polo Goberno do Estado. E eu digo que o señor Castiñeira debería
aclararse. Debería aclararnos a todos, debería aclarar a opinión pública deste Concello que é o que quere facer. O 13 de setembro, é dicir, pasado mañá, remataránse as obras da Ponte Romana. Así o anunciou hoxe Luís Álvarez despois de informar de que a Xunta de Goberno acordou poñerlle outra multa á empresa encargada dos traballos. A incoación da primeira multa aplicouse ao retraso acumulado entre o 28 de febreiro e o 30 de abril a razón de 137 euros de multa por cada día de retraso no remate da obra. Esta segunda penalidade comprende do 1 de maio ata o 13 de setembro. Pero coa certificación do fin da obra, prevista para o día 13, remata unha rehabilitación que tiña un período de execución de 113 días e que finalmente se retrasou máis de medio ano. Os veciños que viven nas inmediacións do Feiral do San Froilán, un grupo deles, e que o ano pasado denunciou ao Concello por mor do ruído que se crea no Feiral, solicitou ao Xulgado Contencioso Administrativo número 1 de Lugo que obrigue ao organismo local a executar as medidas cautelares ordenadas o ano pasado. Segundo informa o xornal El Progreso, as medidas incluían a instalación de 5 sonómetros na zona das barracas, controlados pola Policía Local, que o volume baixara a partir das 10 da noite e o reforzo do servizo de limpeza. Hoxe o voceiro do Goberno local, Luís Álvarez, anunciou que respetarán os mesmos niveis de ruído que o ano pasado, porque as patronais do ano pasado funcionaron ben así. Doutra banda, hoxe a edil do Partido Popular, Raquel Castiñeira, pediulle ao Goberno local que tome en consideración as suxestións dos comerciantes da praza e do mercado de abastos en relación coa remodelación destas instalacións. Despois de que o equipo de goberno mingonease aos comerciantes da Plaza de Abastos, dende o Partido Popular solicitamos que se lles dé participación e que se tome en consideración as súas propostas. Parece que o equipo de goberno vai a remolque da posición e faltanlle ideas. Criticaban nun principio as nosas propostas de estudiar a peatonalización da zona de Quiroga Ballesteros e agora faise eco de que vai facer un sistema mixto de circulación, ideas que son do Partido Popular. Por outro lado, tamén fai mención dun informe sobre o tráfico da zona no seu día nun pleno, no que consideraba que o 90% dos vehículos que circulaban por dita zona facían para tallar ou para pasar, non para facer compras na Praza de Abastos. A día de hoxe, despois de solicitalo en varias ocasións, acceso e copia de dito informe, seguimos sin obtelo, polo que consideramos que o informe en sí non existe. De todas formas, como siguen dicindo que o 90% dese tráfico rodado da zona non é para acceder á Plaza de Abastos, solicitamos por escrito unha serie de cuestións para aclararnos cal é o contido real do dito informe e en que se avala o señor alcalde para facer esas declaracións do pleno deste ano. Os administradores concursais de alimentos lácteos xa lle comunicaron oficialmente aos traballadores a extinción dos seus contratos. Agora ábrese un período de negociación para pactar as indemnizacións correspondentes. Os administradores concursais de alimentos lácteos comunicaron oficialmente ao plantel o inicio do expediente de extinción dos contratos de todos os traballadores da planta de Outeiro de Rei, así como o comezo do período de consultas para negociar as indemnizacións correspondentes dentro da fase de liquidación desta empresa. Así o confirmou o secretario comarcal da Feganciga de Lugo, Cristian López, que nos últimos meses exerceu como voceiro do plantel, que tamén confirmou que pola banda da antiga dirección da empresa ninguén se puxo en contacto cos traballadores para explicarlles os motivos concretos que propiciaron a liquidación de alimentos lácteos. O voceiro aclarou que a extinción dos contratos afecta a 80 traballadores,
ou o que é o mesmo, a totalidade do plantel, xa que dende que o Grupo Pascual se fixera cargo de novo das instalacións de Outeiro de Rei, estáse ocupando do mantemento da fábrica con persoal propio. Dende agora ábrese un período mínimo dun mes para negociar as indemnizacións dos traballadores afectados, malia que o líder sindical pensa que o acordo entre ambas partes será complicado. O Azcar comeza este venres a temporada cun derbi galego ante o Santiago. Diego Ríos asegurou que o seu equipo está capacitado para gañar este encontro e que ademais lle teñen gañas o equipo da capital galega. Evidentemente estamos preparados para ganar el partido en Santiago. Como siempre os digo, yo creo que hasta el mes de marzo así el equipo no va a estar al 100% y ahí es donde se va a decidir un poco dónde vamos a estar. Sí que es cierto que la Liga va a ir muy rápido, hay 20 jornadas hasta enero e intentaremos que todo el trabajo que hicimos estos 2 años, como os decía Javi, pues acelerarlo y que podamos tener el equipo con garantías pues jornadas antes. Aún así, repito que la base que tenemos es muy buena, tanto en ataque como en defensa, así que empezamos siempre un poco con lo mismo, pero al final vamos un poquito más rápido. Creo que fue la pretemporada que fuimos más rápido a nivel táctico y también a nivel de partidos fue la más exigente. Y a nivel de motivación no requiere mucho para los jugadores. Fue una pena que no pudiéramos jugar con ellos en Melide, en ese partido que estaba programado para en vez de jugar una mitad como jugamos en la Estrada, jugar el partido entero, pero son 3 puntos y a partir de ahí también es un derbi, o sea que se mezclan bastantes alicientes. Es cierto que las 2 salidas que tuvimos estos 2 años allí pues cambiaron cosas, porque antes nos goleaban y ahora estamos más cerca de ellos, pero queremos conseguir la primera victoria allí. El primer año íbamos ganando 1-3 y lo tuvimos cerquita. El año pasado pues nos fue, yo creo que un poco más, porque en la primera parte no estuvimos bien y sí que en la segunda estuvimos al nivel que queríamos y fueron enfrentamientos muy igualados. Yo creo que va a seguir por la misma línea. De las veces que jugamos contra ellos, pues nos plantearon defensas altas, nos jugaron en media, nos llegaron a jugar en 12 metros a nivel defensivo, en ataque pues prácticamente nos daban el balón muchas veces, nos plantearon diferentes cosas, pero siempre es con ese grado de competitividad que les caracteriza, o sea que el partido lo estamos un poco manejando esta semana pues en todas esas alturas de defensa de ellos y debemos, yo creo que en primer lugar, mantener el nivel de competitivo que tienen ellos. Si bajamos en algún momento en el partido el nivel de competitividad que tienen ellos, pues pasaremos mal esos minutos e incluso podemos encajar gol fácil. Luego, a partir de ahí, si nos creemos que podemos ganar en el SAR, como nos lo creímos en la segunda parte del año pasado y como nos lo creímos el primer año, vamos a tener posibilidades. En eso sí que estoy seguro. De momento estamos tranquilos porque la pretemporada ha ido bien y el partido de Santiago pues yo creo que tenemos ganas, yo creo que todos, y encima pues parece que cada año o parece que cada semana tenemos la sensación de que podemos hacerlo mejor y que estamos más preparados para afrontar cada partido. No es lo mismo esa sensación que teníamos el primer año, que a lo mejor íbamos fuera de casa y hasta pensábamos, bueno, si sacamos algo positivo y tal. Hoy en día pensamos ya solo en ganar en Santiago y que todo el mundo sabe que estamos preparados para conseguirlo. Do 14 ao 29 de setembro, a Federación Galega de Teatro Afeccionado traerá a Lugo varias obras. Haberá unha comedia, un musical, unha obra de danza e un drama. Todas elas se representarán no Gustavo Freire a partir das 8 da tarde e terán un custo na entrada de 3 euros. A xente de O Aturuxo de Melpómene virán dende Narón a servirnos café, que é o título da súa deliciosa comedia, que aparte de ser moi divertida, aborda cuestións tan importantes como as adiccións, as prohibicións e as súas consecuencias. E o musical, pois que decir do musical? O musical é un xénero que non se ve moito por estos lares. E ademais fala dun asasinato, dun parque de atraccións en crise e de alguén que ven a solucionalo todo. Todo case xa se conta no título, que é Asasinato no parque de atraccións, e virá a resolvelo, ou a tentar resolvelo, a compañía A Xóuxere dende Oleiros. A peza de teatro-danza, que quizáis é a máis vanguardista do cartel, é unha sinfonía onde se conxuga a luz, o movimento, a música, a palabra e o vídeo.
Ave Mundi Luminar é unha posta en escena da compañía Inquedanza de Ponferrada que conta entre os seus membros con xente de aquí de Lugo. E por último o drama. O drama vigués de O Tras no Novo Teatro que nos contarán a historia dunha persoa que non quería ser o que finalmente foi e farano cunha posta en escena esencialmente textual, pero con algunha sorpresa. Consuelo é o nome da protagonista e tamén da función que porá punto final a este Fegatea Móvete 2013 en Lugo. Despedímonos coa exposición Estar que se pode ver no museo e agora deixámolos coa entrevista. Hoxe contamos con José Ramón Gómez Besteiro, recén elexido secretario xeral do PSOE galego. Que teñan moi boa noite. Vémonos mañá.